no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Histórica e referente a nivel galego, así cualificou o alcalde de Ribeira a actividade da lonxa do municipio durante o pasado 2016. A Rula bateu o seu récord en canto a facturación, superando por primeira vez os 40 millóns de euros. Lirio e polvo foron as principais especies da lonxa. O alcalde ribeirense presentou xunto co administrador da lonxa o balance anual da mesma. O mandatario cualificou de histórico o 2016 en canto a descargas e facturación. Dos portos que dependen da Xunta, o de Ribeira foi o número 1 en descargas. A subida de Ribeira no que se refiere á descarga, pois duplica a que se dou en todos estes portos da comunidade, onde a subida foi dun 7%, no volumen descargado, cando en Ribeira prácticamente chega ao 15%, o que foi o incremento desas descargas. En canto á facturación, a lonxa de Ribeira bateu o seu récord histórico, superando por primeira vez os 40 millóns de euros. Si pensamos que no conxunto da comunidade ese volumen de facturación subeu aproximadamente un 7,25, podemos contrastar como Ribeira, pois multiplica por 4 esa subida, chegando ao 31,28 o incremento da facturación, o que fai que cheguemos ao número histórico, nunca antes superado, de 43.262.014,83 euros, o cual, volvo a repetir, é un dato histórico, nunca antes alcanzado. Isto é grazas á cifra alcanzada no que se refire ao prezo por kilo descargado, que alcanzou os 1,36 euros. En canto ás especies, o lirio, o xurel e o polvo foron as que máis se venderon, tal e como destacou o administrador da lonxa, José Manuel Orellán. Fomos a lonxa que máis lirio vendeu, que máis lirio exportou, comercializa prácticamente a toda España, e as grandes cadenas comerciales pois utilizan a lonxa de Ribeira para os seus produtos. Despois o xurel, o polvo, importantísimo. O polvo había tempo que non éramos a lonxa que máis polvo vendía en Galicia, pero este ano fomos a que máis vendeu de polvo. A verdade que o polvo é unha especie estupenda, subeu a facturación, subeu o precio medio, subiron as descargas, e así como a ameixa tamén, incorporamos as vendedorías a Cofradía da Pobra, xa o viñan facendo, Canavalla, as de Portosín, Portodosón, Muros. Tamén se subliñaron as cifras de vendas de molusco procedentes doutras confrarías como Pobra, Palmeira, Portodosón, Portosín ou mesmo Noia. Suelen vender parte do seu produto aquí, é decir que en este caso, pois, ese aumento importante das descargas destes moluscos, como a babosa, a roxa, a fina, a xapónica, etc., en 50.000 kilos. Ese foi o incremento que se dou, e o valor de estes moluscos pois duplicouse hasta cadar 3,1 millóns de euros, non? Que é unha cifra pois importantísima. Durante a presentación do balance, o responsable da lonxa aproveitou para propoñer a centralización de todas as vendas, tanto da ameixa como de percebe, nunha soa lonxa, que sería a nova instalación que está a piques de abrir no concello de Ribeira. A mellor primeira parte de campaña de marisqueo nos últimos 3 anos. Así é como se refiren dende o sector as capturas de libre marisqueo, que superan en 90 toneladas as do exercicio anterior polas mesmas datas. Na primeira etapa de libre marisqueo foi bastante ben, en capturas e en precios. Defendeuse bastante ben,
collía los bancos despois de haber parado durante 2 meses a maiores o ano pasado. Esperábamos que no Boido houvese un poquinho máis de ameixa da que hubo, no resto do Libre en outras zonas ben, e tuvemos a incidencia de que a ver o río, a diferencia de outros anos. A pesar destes bons datos, o sector afirma que se castiga o recurso, xa que o libre marisqueo é a única fonte de ingresos para moitos profesionais e nas zonas produtivas comeza a esgotarse. E agora, acabada a época navideña, agora topámonos cos bancos xa bastante esgotados, estamos no límite de rentabilidade, agora xa casi non é rentable dedicarse ao libre marisqueo. Os precios caíron enormemente, os gastos siguen sendo os mismos e estamos moi mal agora neste momento. Un problema que se xunta a costa de xaneiro é a que este Nadal se esperaba que o marisco alcanzase un prezo maior. Bueno, é unha cousa de todos os anos, a costa de enero sempre bastante mala para o marisco, e vimos arrastrando que esperábamos un poquinho máis de precio nas navidades, ainda que situamos recursos, esperábamos un poquinho máis de precio que nos axudase a conlevar o que resta de libre marisqueo con un poquinho máis de comodidade. Estamos nunha situación delicada. Dende o sector creen que unha rexeneración completa dos bancos de marisqueo e a súa limpeza axudarían a que as zonas productivas melloren de cara ás vindeiras campañas. A campaña do ourizo iniciouse esta semana en Ribeira e Aguiño con boas capturas e de calidade e un prezo en lonxa máis que aceptable, por riba do que cabía agardar. No pósito aguiñense, nos 2 primeiros días de traballo dende a apertura, os produtores lograron coller unha media duns 1.200 kilos desta especie, uns 30 por persoa, como está estipulado. As cotizacións foron tamén bastante elevadas. O de maior tamaño superou lixeiramente os 5 euros, mentres que o máis pequeno quedouse nos 4,80 euros. Bastante ben, era bo mar, axudou o tempo, a calidade era moi boa, e, bueno, o precio foi desde 5 euros aproximado, 5,0 algo, 5,10, e o máis barato foi a 4,90 algo, o sea que mantúvose bastante ben o precio debido tamén á demanda e á calidad, claro. Nós hoxe traballamos bastante ben tamén, con máis vento, pero, bueno, fomos algunha menos xente tamén, porque nos estamos repartindo outras artes, pero, bueno, contento polo tempo e máis polo precio, en principio. En Aguiño están a traballar a esta especie ao redor duns 60 mariscadores, menos dos que contan con permiso para a súa extracción, xa que están a compaxinar co percebe. O ourizo representa tamén unha importante fonte de ingresos para o pósito de Aguiño. Hoxe por hoxe sí. Hoxe por ese é un recurso que xa é un recurso. Hai uns anos era como algo para complementar o que era o noso traballo, porque eran máis kilos e menos precio bastante. Entonces non era o mismo, pero agora é unha arte máis boa, que depende bastante a cofradía dela. Boa parte do produto vai destinado á conserva, aínda que cada vez está a ter maior comercialización en fresco, sendo moi solicitado nos principais mercados nacionais e tamén en Francia e en Italia. Sí, bueno, exactamente non sei se vai todo para a conserva, pero si unha parte grande sí, para o que agora da aproveitana, limpan collen e meten en latana, pero tamén vai bastante produto ahora neste tempo para servir en crudo, en o que en platos sí, directamente, pero bueno, eso sale de aquí, a maioría un 70 e pico por cento ou 80 sale para Asturias, e de aí ramificase a outras zonas como principales como Madrid, Barcelona, Francia incluso, o sur de España, e depois de aí perdemos, non sei para onde pode chegar máis. Aquí queda outro 20% ou algo así que está collendo bastante auge, pero auge máis ben por os cociñeiros estes de nova cociña, delicatessen, entonces está chamando máis a atención con respecto tanto nacional como internacional. Esta semana apareceu o cadáver dun polisón nun barco atuneiro atracado no porto comercial da Pobra do Caramiñal. O buque en cuestión, o Montelape, con bandeira de República del Salvador, arribou ao peirao pobrense procedente de Avillán, en Costa de Marfil. A Policía Nacional, corpo encargado dos asuntos de emigración na comarca do Barbanza, axudada pola Garda Civil, encárgase agora da investigación, coa finalidade de esclarecer todo o acontecido. As primeiras hipóteses apuntan a que o home, cuxo corpo sen vida foi atopado xunto á caixa de cadeas da áncora do barco, puido morrer a consecuencia dunha hipotermia,
despois dunha longa viaxe dende as costas africanas. O cadáver foi trasladado a Santiago, onde estaba previsto realizarlle a autopsia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. Sumándose ás numerosas denuncias realizadas xa por particulares, diversas asociacións e tamén partidos políticos, Verdegaia quere alertar tamén das graves irregularidades que se veñen producindo dende a posta en marcha da Edar de Couso. Así apuntan á falla de control do tratamento das augas industriais por parte dos organismos competentes, neste caso Concello de Augas de Galicia, vertidos directos de fecais ao mar por medio dos aliviadeiros ou os graves problemas de cheiros, denunciados en máis dunha ocasión polos propios veciños que residen en zonas próximas ás estacións de bombeo. Que se controlen los vertidos de aguas industriais en los colectores de aguas fecais, como así está no proxecto, porque sabemos que hai vertidos industriais en estos colectores que son posiblemente os que están producindo estos problemas de emanacións de ácido sulfídrico. Solicitamos tamén que se controlen os vertidos de augas sin depurar, porque hai moitas emisións de aguas fecais directamente ao mar, á ría de Arousa concretamente, caso especialmente grave é o do río Pasariños, porque hai unha salida do tanque de tormenta directamente ao río. Sabedes que ese río está atascado a maior parte do ano e hai unha cloaca aberta o que se xenera. Entón, ese tema hai que solucionarlo de algún xeito. Dende o colectivo Verdegaia apuntan a que, a pesar das reiteradas denuncias por estas irregularidades, a día de hoxe as cousas seguen igual, poñendo en evidencia que as escasas medidas tomadas ata o de agora son claramente insuficientes para resolvelas. Por esta razón solicitan a denegación da autorización de vertido, en tanto non se corrixan todas as eivas detectadas, valorando ademais a posibilidade de ter en conta outras opcións da depuradora que non leven consigo aliviadeiros de auga fecais e pluviais mesturadas. Axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Mar, requisaron preto de 900 útiles, a maioría deles nasas, e uns 1000 kilos de peixe e marisco en diferentes controis realizados nos últimos días polo litoral galego. A ría de Arousa foi precisamente un dos escenarios onde se produciron varios destes operativos, que se saldaron coa incautación de máis de 700 kilos de peixe e marisco e co comiso de 132 útiles, así como tamén cuns 2.200 metros de artes de enmalle. Nesta zona, o control máis destacado tiña lugar na Pobra do Caramiñal e en Palmeira. En el os axentes aprehendéronse dun total de 339 kilos de marisco, fundamentalmente nécora e tamén mexillón, e uns 47 aparellos que estaban sen identificar, a maioría deles nasas. Na ría de Pontevedra os gardacostas requisaron 282 útiles e preto de 54 kilos de distintas especies de peixes e mariscos. Pola súa banda, na ría de Murosnoia os axentes aprendéronse de 155 útiles e de 14 kilos de distintas especies de peixes e mariscos. Portos de Galicia destinará 200.000 euros para a construción dun novo pantalán no porto de Santo Tomé en Cambados. As novas instalacións suporán a creación de 73 novos amarres. A maior parte delas, 47, son para embarcacións de hasta 6 metros de eslora e despois tamén hai unhas cantidades similares para completar hasta 73, pois de 8, de 10 e de 12, non? Lóxicamente, as embarcacións de 12 metros de eslora son a menor cantidad das que hai, pero bueno, se lle vai dar servicio a todas. A intención é que os traballos estén rematados antes do verán, co mes de maio como data máis probable. Por iso, o presidente de Portos de Galicia pediu a colaboración de empresa e confraría para axilizar as obras.
que estes traballos que son necesarios de habilitar un espazo aquí, de falar cos armadores para na fase de obra, bueno, pois que teñan o mellor que amarrar as embarcacións noutro sitio se faga coa maior celeridade, porque iso vai a supoñer que a obra vaya cumplindo os prazos previstos. As embarcacións que se beneficiarán serán as de terceira lista, tanto de marisqueo como de artes menores. O novo Pantalán acollerá barcos de Tragobe e de Santomé, e moitos xa falaron coa confraría cambadesa para solicitar un destes novos amarres. Fixéronse varias reunións sectoriais con os afectados, coa xente que amarra aquí no Pantalán das Goritas e con outros que amarran anexos aquí ao molle. Nos xa temos unha lista con o número de embarcacións que voluntariamente queren acollerse a este Pantalón novo, con medidas, temos máis ou menos as zonas estudiadas e xa sabemos o número de persoas que van a vir. Por esa vía pues, xa temos casi todo solucionado. Dende Portos de Galicia destacaron a aposta que se está a realizar dende a Consellería do Mar para priorizar a construción deste tipo de instalacións. 300 plazas na Illa de Arousa, 125 en Boiro, en Cabo de Cruz, e 73 en Cambados, o sea que hai 500 embarcacións que van a ter este servicio, esta millora. Segundo explicou Durán, o Pantalán Cambadés tamén contará coa preinstalación dos servizos de auga e enerxía eléctrica, facilitando o procedimento aos usuarios que queiran dotarse destes abastecementos. O alcalde boirense quixo respostar á concelleira de Boiro Novo, Dores Torrado, polas declaracións nas que solicitaba ao goberno municipal que se acometesen as obras necesarias para o condicionamento do local do Club de Remo de Cabo de Cruz e pedía que estas melloras fosen realizadas coa subvención do Plan Único de Obras da Deputación da Coruña. Xoan Xosé Dieste cree que o único partido que levou no seu programa electoral o proxecto do novo Club de Remo foi o Partido Popular e a actual corporación e asegura que esa promesa se vai cumplir. En estes momentos a situación é a seguinte: xa temos un proxecto, xa hai máis dun ano elaborado por un arquitecto, vai a facer outro arquitecto outro proxecto por a cuestión de ver cal é o mellor proxecto en relación calidad-precio para ter dúas alternativas. Este proxecto, primeiro de avance, se vai a máis de 900.000 euros. En relación á solicitude da Marea Boirense de que estas actuacións se realicen con parte da subvención do Plan Único da Deputación, Dieste explicou que iso non é posible. Unha falacia moi ben vestida. O Plan Único non pode financiar ese tipo de actuacións. En primeiro lugar, porque non é un plan único, siguen sendo tres plans con proxectos estancos, con departamentos estancos e con un presupuesto estanco. Que quer dicir eso? Que non se pode quitar unha cantidad dun plan de servicios, dun plan de obras para outro plan de obras. Aquí hai tres plans, que son o POS, o PAS e o que era anteriormente o PAI, non? Cada un ten un presupuesto e non se poden conectar os presupuestos. Evidentemente, unha obra desta magnitud casi supera todo o presuposto. Dese 1.150.000 euros que sempre se recibe por parte da Deputación, quedan preto de 900.000 euros que o Concello debe destinar a diversas infraestructuras básicas. A necesidades básicas de alcantarillado, suministro de agua, aglomerados e outro tipo de servicios, parques infantiles, pistas polideportivas e todo accesibilidade nas carreteras e beirarrúas. Si metemos todo eso no Club de Remo, non podemos ter esos servicios. É unha vía, para o señor Dores Torrado, demagóxica. O Club de Remo se vai a facer sí ou se vai a empezar nesta legislatura. A vía para financiar son vía os fondos europeos, son un préstamo bancario e fondos propios. Así, Dieste convidou a voceira de Boiro Novo a ler as bases da Deputación para este Plan Único de Obras. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta,
na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.